Arranca a campaña comercial de Nadal da AVE, que se prolongará dende hoxe ata o 15 de xaneiro. E faino con importantes novidades. Algunha delas garda relación co aumento dos sorteos de premios, co obxectivo de incentivar as compras nestas datas no comercio local e fidelizar tamén os clientes. Sortearánse 2.000 euros en bonos AVE e 4 lotes de produtos da Praza de Abastos. Vamos a sortear 2.000 euros e 4 lotes de produtos do mercado de Abastos de Boiro. Queremos potenciar e promocionar a proximidade dos produtos do mercado de Abastos e tamén promocionar a economía local con estes premios. Pero sen dúbida o premio Estrela será o sorteo final dun único vale de 1.000 euros para gastar nas tendas asociadas. Vamos a facer un sorteo o 15 de xaneiro, onde vamos a sortear 1.000 euros a unha única persoa. Animamos a xente a que compre local e con isto queremos apaliar os gastos que se fixaron nas Navidades. Outra das novidades da campaña será a entrega dunhas 2.000 bolsas de algodón orgánico que contan coa etiqueta de comercio xusto. Todos os comercios que participan nesta campaña de Nadal van a repartir entre os seus clientes estas bolsas de algodón orgánico que teñen a etiqueta de comercio xusto. Son unhas 2.000 bolsas que vamos a repartir entre os comercios participantes e que os comercios lle darán aos seus clientes por realizar as compras nestas Navidades. Este ano a entidade decidiu instalar tamén un fotocol e un buzón á entrada da Praza de Abastos. Alí os nenos poderán facerse fotos e entregar as súas cartas para Papá Noel e os Reis Magos. Entre todas as que se reciban farase tamén un sorteo de 3 lotes de xogos. Dende o Concello, que colabora tamén coa iniciativa, agardan unha campaña exitosa que axuda a incrementar as vendas e a atraer máis visitantes ao municipio ao longo destas datas. Queremos animar a xente a que veña a comprar ao mercado de Boiro e a disfrutar de todo o que se vai organizar aquí en Boiro, que non vai ser pouco. E unha vez máis, dar as gracias aquí á Asociación de Empresarios que están a facer un gran traballo que penso que é o mellor comercio está en Boiro. E para aqueles que aínda non teñan claro que agasallar este Nadal, dende a AVE dan unha pista: regala Boiro. É unha iniciativa que quitamos fai uns anos, está funcionando moi ben, hai xente que non sabe que regalar, ou para empresas mismo para dar as cestas a aguinaldo, pois é un detalle moi chulo porque van aquí vales de compra que se poden gastar nos máis de 200 asociados que temos na AVE.